Llámame Maruja. Nací no ano 1915, que xa choveu. O que recordo eu de pequena era que as nenas xogábamos o trúcle, a comba, o ben, as casas, xogábamos a todo. Hasta xogábamos o fútbol. E un día inventí un poema que dicía: este año va a salir un equipo de mujeres y lo vamos a llevar al campo de la Belenda. Pondremos de portera a Marujiña Piñeira y de delantero centro la línea a Manuela. E xogábamos as canicas e despois as canicas que ganábamos as vendíamos para ganar para o cine. 4 canicas, 10 céntimos. O cine costaba 40 céntimos butaca, 30 céntimos balcón e 10 céntimos general. Chamábamos o galiñeiro. Pasamos unha xuventud moi bonita e pasábamoslo moi ben. A vida antes había pouco diñeiro, entón había que xuntar a axudar a familia. Eu, con 11 anos, xa me fun para a fábrica de rons, a dos franceses, lavando parrillas e emparrillando sardiñas para meternos no tostador. Despois chamoume don Eugenio Escudero para unha salación de alenques e despois xuntouse coa empresa Saco de Vigo e traballei ali na fábrica que se chamaba Fabriquín, que era unha fábrica de marisco e anchoa. E así estuve bastante tempo e despois empleei-me na Toxa. E claro, cando fun pedir o empleo, todos eran de edad e eu era xoven, tiña 16 anos. E a encargada dixo: ai, non pode ser que empezan a tener mozo e non pode ser. E lle dixo unha tía miña que estaba ali empleada: ai, pero ela sabe traballar, que empezou desde moi pequena e dixo ela: bueno, pois vou a meter entón. Había 3 pabellóns. Empecé no pabellón moderno, que era seguido da cantina. Ao principio viñache a encargada a mirar, pero aos 2 ou 3 días xa me dixo que me quedaba fixa porque lle gustou o traballo. Despois de arranxar todas as habitacións, enchía as xarras de agua para poñer en cada habitación porque había un lavabo de pé. E pola tarde nos tiñamos que arreglar para cando chegara o autobús, que era o que traía clientes. Despois a encargada me tomou cariño, eu sabía que me quería ben e acababa primeiro que as outras camareras, porque era xoven e me chamaba para axudar para o ropero, axudaba a planchar e meter a sábana no torno. Despois púxome a contar a roupa que levaban as lavandeiras para o grove. E logo, o outro día, traían a limpia. E as volvía a contar, e volvía a levar outra sucia, e así todos os días. Foi pasando o tempo, e pasei ao pabellón balneario, xa era máis traballo, xa servía desayunos, limpiaba oficinas, era un traballo que facía con gusto e con cariño. Non andaba encima de ti cando veían que respondías polo traballo e xa te deixaba. Un día me chamaron para o gran hotel, para o primer piso. Xa era moito máis traballo. Unha tiña que servir desayunos, comidas e cenas e despois arranxar as habitacións. E así estuve moito tempo, desde o 1932 hasta o 1960, tempo que me casei e tuve 2 fillos.
Deixei toda a miña vida, toda a miña xuventud na toxa. Deixei-no porque acabei avariada da espalda e de tanto colchón de mover e de tanto sofá de mover, eu era moi fiel ao traballo e, aunque fora a medio morrer, eu seguía para adiante. Pero chegou un momento que non pude máis e deixei. O meu home estaba en Venezuela, eu fun para lá. Viñeron os donos do hotel, o Grove, e me ofreceron o alquiler do hotel. Meu home xa levaba 5 anos, cando eu fun, e eu botei 5 anos máis, pero pensando en España, me poñía na terraza do hotel e me puñía a contemplar o céu dicindo: pa onde estará o Grove? Para aquí ou para lá? E sempre me dicía o meu home: cando vamos ao Grove? E dicíame: para o ano, para o ano. E chegaba o ano e non podía vivir. E si pasaron 5 anos. Eu tiña suspiros dos meus fillos, pero un día conseguimos vir de vacacións e volver a España. Ah, pero despois, cando quixen volver, ai, Dios mío, outra vez o calvario. E o meu marido dixo: votamos un ano máis e despois nos volvemos definitivamente. Traballei en todo o que me presentaba, non me daba medo o traballo. Fábrica, conservas, marisqueo e leña. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no maré. Ao chegar de Venezuela, arranxamos unha casa bella que me deixou miña nai. E fixemos unha de 2 pisos. Empecé a coller xente e alquilar habitacións. Alquilaba 6 habitacións porque nós estábamos en unha e o meu fillo noutra. Empecé a alquilar por 50 pesetas. Xa pasaron 30 anos desde que morreu o meu marido. Fuiste mi primer amor, mi cariño verdadero, e juré ante el altar que serías mi amor eterno. Y de este mundo aprendí cosas buenas y cosas malas. Las malas las ignoré, las buenas las guardo aquí, dentro de mi corazón, y le he puesto un candado para que no se me vayan y estén siempre a mi lado. No será por mucho tiempo, pues ya tengo muchos años. E así é a miña vida. Traballei moito, pero tamén disfrutei moito. Como para o outro mundo non vou a levar nada, disfruto desta vida e por iso agora viaxo, disfruto. Vou de balneario, ganchillo e fago os traballos da miña casa, pouquinho a pouco, porque agora, xa con 93 anos, non podo andar tan lixeira como antes. Co santo de Alberto do San Pirulé, para ir a San Andrés, unha puxo 102, outra puxo 103, sargento Mijés Pirigil, con 3 e con 3, con dominón ole ole, co santo de Alberto do San Pirulé, cando estaban comendo, chejo amigo das 3, sargento Mijés Pirigil, con 3 e con 3, co dominón ole ole, co santo de Alberto do San Pirulé, pau a unha, pau a outra, e pau levaren as 3, sargento Mijés Pirigil, con 3 e con 3, co dominón ole ole, co santo de Alberto do San Pirulé.